Chegamos no Illa de Ons ao porto de Capetón. Vagamos toda a noite molhada e máis eu, sen parar de beber, sen parar de berrar, cuns borrachos que vivían no bar. Levanta xa o risón, que ven por aí o patrón, co seu andar miudiña. Eu quero voltar, eu quero voltar, eu quero voltar a miña terra galega. Eu quero voltar. Xuntámonos cos Aquí comeza Bailando con Reis e Raíñas, un espazo no que imos viaxar pola historia do antigo reino de Galicia desde as súas raíces ata a súa desaparición. 13 séculos de viaxe con diferentes paradas ao longo dos 15 capítulos cos que xuntos nos imos mergullar nese momento no que, ás veces, atopamos un agochamento. Eu non vou cambiar o mundo, eu non vou salvar Europa, aínda que poda. Eu non vou cambiar a historia, eu non vou romper España, aínda que rompa, rompa. Séntome no prado e só me importas ti. Teño-te de lado e xa sería así pra min. Lévame a unha festa, pode que xo quere esta, que nos caia en riba a orquesta, onde hai que firmar. Lévame a unha festa, e se só nos queda esta, aproveita ben o tempo, veña ben bailar. E se me dá unha volta ali, ainda me volvo máis en ti. Durante esta viaxe polo antigo reino de Galicia, pois comprobamos que a historiografía española agochou esta parte da historia, que viviu de costas o reino galego e que continúa a facelo. Neste capítulo afondaremos nelo con varias voces autorizadas que nos ofrecerán a súa visión dos porqués ten sucedido isto e cal é a forma de remedialo, xa que ata o momento pois non se fixo. Escoitade esta reflexión con pregunta final que facía Jaume Sobraqués, o veterán historiador catalán, no recente Congreso do Reino Medieval de Galicia celebrado en Santiago. La gran historiografía española jamás incorporó en un todo armónico la historia de las distintas nacionalidades. Y por tanto, la historia de España, que se ha hecho casi desde siempre y que incluye a historiadores de tan relevante importancia como Claudio Sánchez Albornoz, españolista, de Américo Castro, españolista, Ramón Menéndez Pidal, españolista, historiadores de gran nivel académico, pero que en el tema de elaborar una historia que tuviese en cuenta, que incorporase, que armonizase en su justo valor cada una de las historias nacionales o regionales. Esto no se ha hecho hasta que Vicens Vives y Ferran Soldevila hicieron su aportación a la historia de Cataluña y España como un conjunto, como una síntesis armónica. Por tanto, este es el problema no resuelto hoy. El castellanismo historiográfico sigue primando las grandes síntesis de historia de España, con algunas excepciones, por supuesto, pero me temo que esta cuestión a la que yo me refiero para Cataluña
para Galicia debe ser o igual o peor. Es decir, igual o peor. Yo creo que ustedes están igual o peor que Cataluña, porque el peso de la historiografía catalana pues ha tenido una cierta presencia a través de los historiadores que he mencionado, cierta en el conjunto de la historia peninsular. Y ustedes me deben contar qué papel ha tenido la historiografía gallega, en algunos casos de alto nivel erudito y científico, en el propósito de armonizar o de inserir la propia historia en el conjunto peninsular. Esto me lo deberían de contar ustedes a mí. Que papel tivo a historiografía galega no conxunto peninsular? Esa era a pregunta que deixaba no aire, Soraques, e que nós tiñamos que contestar. O que fixemos foi preguntar aos nosos expertos tratando de buscar unha resposta. A primeira opinión que recabamos foi a de Carlos Callón, do que foi presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. Esta era a súa visión sobre o tema. A min preocúpame moito, ademais, como profesor de Xeografía e Historia, como unha deturpación apoiada desde o campo académico, mas que ten sobre todo orixes políticas, que continúa a repetirse a día de hoxe nos libros de texto contra todo o rigor e contra toda a pesquisa histórica. E preocúpame, ademais, tanto no ámbito da xeografía e historia como tamén no ámbito da historia das linguas e da literatura, tamén da lingua e da literatura castelá, como se continúan a repetir como verdades, creacións político-académicas, non? Que non se corresponden, non? Como as jarxas continúan con esa visión, por exemplo, que ainda é tan franquista, como cancións españolas, cristiás, castas e todo isto que non se corresponde co que nos din os textos, que non están en castelán, a propósito, tamén é importante lembralo. A Escola de Tradutores de Toledo, que non existiu, e continúase repetindo, non? Como de forma totalmente acrítica. En fin, e así poderíamos continuar cunha serie de elementos que despois se resumirían nun fundamental, que é a erradicación do ensino obrigatorio de algo que existiu obxectivamente, que foi o Reino de Galiza, non? Entón, ver como en segundo da ESO, por exemplo, se resume calquera presenza da Galiza a Santiago de Compostela e a peregrinaxe compostelana, que non se sabe por que a xente peregrinaba a Compostela, non se sabe, non, que foi así, que ao final termina por ser un fenómeno inexplicado debido a que non explican a historia do reino do que falan os documentos medievais, o noso reino galego. E tamén falamos disto con Alexandre Pérez, doutor en Humanidades na Universidade da Coruña, que fixo a tese sobre a galaicofobia. Esta era a súa experiencia e o que nos contaba sobre este ocultamento no relato da historia peninsular da parte que se refire a Galicia. Eu desde logo non vexo moitos cambios. Eu tiven a grande sorte de ser profesor en diferentes materias no ensino secundario e tamén en bacharelato. E durante anos fui encargado de impartir a materia de historia e xeografía en cursos de primeiro, segundo e terceiro de ESO, non?
os libros que eu tiña, que me proporcionaban as editoriais, neles a ausencia de Galicia era total. É dicir, se falaba do Reino de Galicia, cousa case rarísima, na maior parte deles falábase de Galicia, simplemente era para dicir que era un destino xacobeo e pouco máis, non? Que a peregrinación e todo iso. En todo momento se falaba da importancia de Al-Ándalus, dos condados cataláns, do gran importante Reino de Castela, etcétera, etcétera. Xa te digo, desde o meu punto de vista, o Reino de Galicia, e ademais, iso pode verlo calquera que colla un libro de texto ou uso completamente normal nesa etapa de secundaria, verá que Galicia non aparece nada. E ademais, é unha cousa moi chocante, porque hai moitas investigacións, é dicir, se antes, se hai décadas, podíamos entender, pois mira, non está reflectido porque non hai investigacións, pero a día de hoxe hai moitísima investigación e aparece completamente ocultado. Por qué? Eu creo que hai moito medo a revisar as cousas, especialmente cando un se dá conta que o que había non era correcto. Ademais, que desde ningún punto de vista, non? Creo que o desafío, ou desde logo o que temos que facer desde aquí desde Galicia, é conseguir que iso sexa reparado urxentemente. Mesmo, teño que dicir, no sistema universitario eu recibo unha formación da cal estou completamente orgulloso, pero recordo unha vez que o profesor que tiñamos, que era unha persoa moi amable, pero si recordo aquela cita que dixe, pois, Galicia, dicía, non tuvo máis que un rei, García, e evidentemente foi un fracaso. Se demostrou que Galicia por sí misma non puede, non? E para min foi fundamental, foi escoitar aquilo e darme conta de en que se fundamentaba toda esta historia, non? De que Galicia non fora nada, non podía ser, non debe ser. É dicir, non debe ser porque entón demostramos cousas que, é dicir, que se Galicia pode ter poder, pois non parece que non cae ben, non? E aí sí que fui cando consciente plenamente, non? De que algo pasaba. Eu penso que hai que reparar isto urgentemente, a día de hoxe non podemos seguir así, desde logo. E a forma de reparalo, porque falamos de que hai que reparalo, pero de onde ten que vir esa reparación? Porque moito podemos falar de que no Estado español non prestan atención a Galicia, pero a mellor é unha solución que temos que dar tamén nós. Eu estou completamente de acordo, é dicir, non podemos esperar que a solución, pois, neste caso, veña de fora. Nós somos os que mellor coñecemos a nosa historia, lóxicamente. E aparte, que hai moitas investigacións feitas, é dicir, non é unha cousa que aparezan dúas ou tres persoas, fagan uns libros, son os únicos. A día de hoxe hai bastantes máis cousas. Entón, eu entendo que deberían ser as institucións galegas as que den un paso á fronte e se posicionen claramente dicindo, pois, vamos a ver, isto, desde ningún punto de vista, xa é lóxico. E máis, é que eu penso que desde un punto de vista propio, da autoestima, non podemos manternos con isto. É dicir, cando eu teño un alumno, recordo unha alumna perfectamente que explicándolles a importancia que tivera o Reino de Galicia e como Portugal, pois, se independizara do Reino de Galicia. E a parte da importancia do galego na Idade Media, non? Ela dixera, recordo perfectamente aquelas palabras que foi, pero alguna vez fuimos algo. Pero como fomos algo? Pero claro que fomos moitísimo. É dicir, nada máis que temos que ir, pois, por exemplo, á época sueva, o primeiro rei de Galicia, por exemplo, Hermerico, ata moitos séculos despois. E que, aparte, esa é a problemática. Se nos cercenan esa realidade, non podemos entender nada. Por exemplo, como podemos, en lingua galega, como podemos explicar a importancia do galego se despois en historia se entende que Galicia era unha especie de reducto dun reino de Castela León inexistente? Que non ten sentido, non encaixa por ninguna parte. Normal que os nosos rapaces non entendan nada. E aparte que isto é grave, porque chega a bacharelato e eles mesmos, porque ninguén llo explicou, ou porque ningún libro, para sermos máis xustos, ningún libro o explicou, non tiñen nin idea, normal. Eu o primeiro que non tiña nin idea, acabei o ensino
o ensino secundario de bachillerato non tienen ni idea de ningún tipo de río de Galicia. Hai que reparar isto. As institucións galegas non se poden poñer de perfil con isto. Hai que afrontalo directamente. Eu penso que non hai ningún tipo de ambigüidade nese aspecto. Hai que ser moi claro. Que Galicia es una mierda, yo sé. Con Tauciño e con Queimada tamén. Non ves. Moi bien. Todos os traumas xa chos escoitei. Pero ti es parvo dabondo tamén. Non te ves. Non busques no espello, non tes perfil vos. E empeza mudando de roupa interior. Manuel Antonio es una mierda. Tu cheto Necho son una mierda. Ole me cago. Es una mierda. Son de soñaron. Muy bien. Que Galicia es una mierda, yo sé. Cos piñeiros e o lugar outra vez. Placidez. Muy bien. A terriña non está no Iron Way. Coas maletas e os proxectos de lei do revés. E empezas pedindo un whisky on the rocks. E acabas cantando no espacio exterior. Resentidos son una mierda. Cristóbal Colón, ese es de fuera. Los irmandiños son una mierda. Los ciclistas de Mos. Se trata de una región con mucha vegetación. Llueve mucho y abundante, y por ello Galicia es poco menos que inhabitable, salvo en verano que puedes ir a la playa. En términos generales, la gente de Galicia es desconfiada y huraña. El gallego es fiel reflejo del egoísmo humano. Según Rosalía de Castro, sus congéneres eran maltratados en Castilla, y yo digo que eso es por algo. Yo creo que al gallego le afecta el clima, el minifundio y la economía mezquina que de ello se genera. Patatas, maíz, millo miúdo. En definitiva, si consideramos a Galicia una región geográfica, esta es inhabitable por su altísima humedad y por la cantidad de barro y charcos que hay. Y si consideramos a Galicia una región humana de castas de gallegos, esta es igualmente inhabitable por la mezquindad de sus habitantes. En resumidas cuentas, Galicia es una mierda. Cantar es gallego, es una mierda. Queríamos rematar estas entregas de Bailando con Reis e Raíñas cun capítulo reflexivo, non? Os porqués de que o noso antigo reino de Galicia pois estivese agochado para a historiografía española durante tantos anos e que pois este ocultamento aínda perviva, non? Despois de escoitar a opinión de Alexandre Pérez e de Carlos Callón sobre o tema, pois para afondar no debate que mellor que ter con nos de novo Anselmo López Carreira. Quizáis un dos historiadores que máis está a poñer da súa parte para acabar con esta ocultación histórica das nosas orixes. Que tal, Anselmo? Benvido de novo a Bailando con Reis e Raíñas. Hola de novo, moi boas tardes, encantado. Bueno, pois deixaba unha reflexión, Jaume, sobre que es no Congreso do Antigo Reino Medieval de Galicia, no que actuaches como comisario científico, reflexionaba e preguntaba ao mesmo tempo, non? Como é posible que tendo Galicia a grandes investigadores de alto nivel erudito e científico, pois que non tivese presenza algunha a nosa historia no conxunto da historia peninsular. Como é posible? Pois eu pensando no tema, porque aquí, claro, aquí
caben opinións e percepcións. Eu penso que hai dous factores que confluíron para crear a tormenta perfecta contra o coñecimento da nosa historia, porque unha sería a forma en que se construiu o Estado liberal, o Estado contemporáneo español, pero eso tamén afectaría, por exemplo, a Cataluña, e, sin embargo, non afectou desa forma, sobre que efectivamente, queixábase de que non houve unha confluencia da historia de España coa historia de Cataluña, non? Pero, certamente, a historia de Cataluña tampouco se resentiu moito deso, é dicir, todos os cataláns, polo menos, coñecen a súa historia, e mesmo fora de Cataluña tamén. E certamente, grandes obras de historia de España, a propia de la Fuente, no século XIX, e, sobre todo, unha gran historia de España que se publicou na época da República, nos anos 30, reservan un gran espazo a Cataluña, porque non se pode invisibilizar. Por lo tanto, un factor que tamén actuaría en contra do coñecemento da historia medieval de Galicia, historia medieval e non medieval, da historia en xeral de Galicia, sería ese, como se construe o Estado liberal. Os estados contemporáneos europeos construíronse con forte ingrediente historicista, é dicir, queren presentar o Estado como nación, o Estado-nación. E para presentarlo como nación, teñen que buscarle un pasado moi remoto, como se a historia fose necesariamente conducindo ata aquí porque xa había unhas bases en época romana ou prehistórica ou cando se queira. Entón, hai un determinado relato da historia de España que, no que fai a Idade Media, quere crear unha secuencia que remonta aos visigodos, porque parece que ali se identifican elementos da historia contemporánea de España, non que os visigodos. Por exemplo, os que eran europeos arios, que son no século XIX e contaba moito, non se podía facer remontar a historia de España os musulmanes, lóxicamente, que podeu remontar a europeos arios, que si eran católicos, que si unifican nun momento determinado toda a Península Ibérica, que é o ideal frustrado da España equivalente políticamente a toda a Península Ibérica, ten aí o atranco da existencia de Portugal e un outro de menor contía, pero sobre todo ese. Entón, hai un modelo que sería o reino visigodo, os concilios que se queren ver como precedente do parlamentarismo español, España sempre parlamentaria, salvo cando non foi, porque ten uns fundamentos antiquísimos nos concilios visigodos, e España monárquica, a España monárquica do Estado contemporáneo e liberal. Entón, parece que o mundo visigodo constituiría unha base moi aceptable da historia contemporánea. Claro, o problema é que os visigodos viron rematar o seu reino coa chegada do Islam. Para salvar ese bache, pois, supónse, mediante uns refuxiados que van a Asturias, que eran visigodos, ali volve a renacer a España visigoda. Ao longo de 8 séculos de guerra, de loita, da reconquista, pasando de Asturias a León, de León a Castela, os reis católicos, España. Neste esquema, é evidente que a historia de Galicia está de máis, sobra. Tamén sobraba de Cataluña. Pero de Cataluña foi evolucionando a marxen. E logo parece que conflúe cos reis católicos, non? Entón, finalmente, hai tamén unha historia paralela que os cataláns, pero que, con matrimonio de Isabel e Fernando, están aí todos para facer España. Pero con Galicia, que se fai? Onde se mete Galicia? É que Galicia era un reino medieval que non era exactamente o nome, non sería o Reino de León, sería o Reino de Galicia, porque León era unha cidade de Galicia, da Galicia. O Reino de Asturias non, sería Galaecia. Os visigodos, pero tamén están os suevos. Eso non cadra. E entón aí interviría, o sea, por unha parte, este factor do ocultamento, que tamén hai que matizalo, porque a veces, cando se di ocultamento, parece que hai unha maldade, non? E parece que temos unha especie de manía persecutoria, que nos queren e nos persiguen. Pero isto confluiría con outro factor que tamén axuda a situar na xusta medida este outro elemento que acabamos de exponer. A construción do Estado contemporáneo español sigue un relato e nese relato Galicia non pinta nada. E cal é outro factor que se xunta con este? Pois que a historiografía galega non tiña capacidade de resistencia que tivo a catalana.
aquí non se cultivou unha historia de Galicia que fose capaz de, frente a ese paradigma oficial, presentar outro alternativo. Ollo, cando se construen todas as historias nacionais europeas, que a mediados do século XIX, ou mediados do XIX, a de Galicia chega con puntualidade. Están aí Murguía e Biceto que testemunhan, que por parte de López Ferreiro. Aí hai grandes historiadores, xa no momento fundacional, incluso había algúns traballos anteriores, que pasa que quedaban incompletos e eran metodolóxicamente máis febles. Pero están estes grandes historiadores, Murguía, Biceto, López Ferreiro. O que acontece é que a finais do século XIX, en xeral, o movimento regionalista galego, no que se inscribían estes historiadores, entra en crise moi profunda e é como se todo ese traballo quedase esquecido. De feito, non hai edicións desas historias de Galicia ata tempo moi recente. Entón, cando chegamos pois a finais do século XIX, cando chegamos aos primeiros decenios do século XX, que se publican as grandes obras de historia, digamos, oficial de España, pois non existe unha historia de Galicia con suficiente forza. O sea que tamén podemos pensar que, por exemplo, cando La Fuente publica a súa gran historia de España, que é o modelo das sucesivas, non é que el tivera unha intención malévola de ocultar a historia de Galicia, é que el probablemente non coñecía a historia de Galicia. O tema é que se analizamos os plans de estudos actuais, que ti coñeces ademais moi ben, porque tamén é catedrático de Historia en ensinanza secundaria, non? Pois isto segue sen mudar. Non hai forma de que mude. Non, ese traballo é moi lento, é un traballo moi lento. Hai xente que está reflexionando sobre ese tema, que chamou a atención sobre eso precisamente no Congreso, pero que saia algo aí nas actas que toquemos ese tema. Desde o propio público asistente se fixo fincapé, porque hai moita xente que traballa en secundaria e mesmo na universidade e que ve que os programas de Historia de Galicia pues, son subsidiarios. Por exemplo, en secundaria a materia troncal obrigatoria é Historia de España e en cada capítulo de Historia de España métese un apartado de Historia de Galicia que non ten entidade propia. Non é se na historia de España se fala da Reconquista, pois algo hai que ter da Reconquista en Galicia, pero unha historia construída desde os propios datos e a propia investigación galega, que se poda expoñer con autonomía propia, non existe. Por desgracia, introduciuse en un momento determinado unha historia de Galicia en secundaria, pero era un opcional que non ia a selectividade e que, ademais, en tempos recentes, pois foi un pouco minada pola base. Que claro, este é un grave problema, non? Ademais porque sí que é certo que se fan moitas investigacións que chegan aos ámbitos científicos, non? Pero ti dicías antes, os cataláns coñecen a súa historia. O problema é que os galegos, bueno, esta iniciativa da Diputación da Coruña está moi ben para coñecer o noso pasado, pero quizáis coñecemos moi pouquiño, non? O noso pasado. Sí, moi pouco. Francamente, de historia de Galicia a xente non coñece nada. E máis, mesmo pode faltarlle ao público en xeral, e sobre todo se é xente nova, estudantes, antes de secundaria, podelle faltar a capacidade de crear un suxeito histórico que sexa Galicia, de entender un suxeito histórico que sexa Galicia. A pregunta sería moi simple, pero que Galicia ten historia propia ou é unha parte, simplemente un apartado da historia de España? En outros lugares, eso non se produce, non chama atención. Eu creo que todo estudante catalán sabe que existe unha historia de Cataluña e o público en xeral en Cataluña sabe que existe. Aquí, o paso do nivel, vamos chamarlle erudito ou académico de investigación ata o outro nivel, que sería o da publicitación ou da divulgación da historia, pois pese que non están construídas as pontes necesarias entre ambos niveles. E como podemos arranxalo, Anselmo? Que é esa gran pregunta. Pois eu, francamente, non o sei. Eu creo que será traballando con paciencia e
E aí hai que forzalo políticamente tamén, claro, que esas decisións tomanse a nivel político. Por exemplo, existe unha materia troncal de historia de Galicia, pois hai que forzalo de alguna maneira. De todas formas, aínda carecendo diso, que sería, sabe, que o ensino, pois, dígase o que se diga, o ensino é a vía para divulgar os coñecementos de todo tipo. Ainda non contando con iso, que de feito non contamos, tamén habería outra vía que sería a vía editorial e a vía da divulgación por outros camiños, polos camiños das todas as ferramentas de tipo telemático de que podamos dispoñer. Pois aí queda a túa reflexión. Agradecemos que estiveses connosco en Bailando con Reis e Raíñas unha vez máis. Ademais, para pechar aquí os capítulos falando, non, de este reino de Galicia que tanto nos gusta coñecer sobre él. Moitas gracias, encantado. Ata aquí Bailando con Reis e Raíñas. Agardamos que esta viaxe, a que aínda lle poderían quedar moitísimas paradas, pois servise para que ese antigo reino de Galicia, que é unha parte fundamental da nosa historia, estea xa un pouco menos agochado. Xa sabedes, seguide pendentes da nosa sintonía. Erguemos os brazos e coa roupa o vento vamos camiñar, secar a roupa o sol, e isto é o amor.